Os armadores da Asociación Cerqueiros Galegos reclaman ás administracións poder gastar as súas cotas nas zonas 9A e 8C de forma independente aonde estean traballando. Afirman que esta medida beneficiará ao cerco e aos recursos. Poder pescar indistintamente da zona pesqueira na que se atope cada barco. Esta é a demanda que a Asociación Cerqueiros Galegos ven de transmitir ao Ministerio de Pesca e á Consellería do Mar a través dun escrito ao presidente das confrarías españolas, Basilio Otero. O cerco galego conta con dúas áreas de actuación, a 8C que vai de Fisterra ao Golfo de Vizcaya e a 9A que vai de Fisterra ao Golfo de Cádiz e queren poder pescar nas dúas. Si, por exemplo, o barco, que nos, por exemplo, aquí de Portosí, como se fóramos de outro porto, vamos, subimos ao País Vasco, estamos pescando anchoa, estamos pescando verdel e temos menos xurel. Temos máis aquí na zona novena que na octava. Pois queremos, se estamos pescando, se aparece ali xurel, que poidamos levar unha parte da cuota a lá atrás, anos de atrás, nos daban o 10% da cuota que tiñamos aquí para intercambiala para a outra zona. Da octava para a novena, da novena para a octava. Pois queremos que non fai falta que se faja así. Fai falta que cada barco pesque xa que ten indistintamente. Pérez apunta que esta posibilidade sería un alivio tanto para os pescadores como para o propio mar. Porque se no momento que hai pouca cuota nunha zona, xa non estás pescando nela, estás preservando, estás pescando na que ten. E despois, cando o peixe apareza na outra zona, vas deixando aquela zona e ves para a outra zona, pois, por exemplo, que sea na novena ou que sea na octava, ves para a outra zona e xa estás pescando. E, mentres tanto, xa está atracando outras especies ali e recuperando o mar constantemente. Está recuperando o mar el solo. Que sostén que é unha petición que comparte a totalidade do cerco. O cerco en completo quere eso, que non acabo de entender. É como non están, é que queremos que xuntan as dúas zonas, que se desfaja, que, por exemplo, non exista a octava e a novena, que existe unha sola, que lle poñan o nombre que queira. Sin eso non nos fai falta. A nós o único que nos fai falta é que as dúas zonas existan como tal, para preservar, cando hai pouco peixe nunha, pois respetar un pouco máis, cando hai máis peixe noutra, pescar máis, e así intercambiar solo o peixe que nós temos para poderlo pescar. Puxo o exemplo do xurelo, que escasea na zona 9, pero sí que apareceu na octava. Pero aquí hai uns barcos que non lle importa que non teñan cuota na zona octava. Siguen pescando a mansalva, o que lle sale da jana, e o están botando en terra, e despois hai que tapar estas faltas, esta sobrepesca que se está facendo aí, sobrepesca non, estáse pescando, pero non sin cuota, e despois traen o peixe da zona 2, da zona 2A14, traen da lá de arriba de Irlanda, que afirma que para non ter que chegar a ese extremo é suficiente con que os barcos pesquen as cotas que teñen indistintamente da zona na que se atopen. Non queremos peixes en papeles. Os peixes en papeles xa os ten cada barco, cada un os seus. E queremos poder pescar indistintamente da zona que nos encontremos, que son as nosas, estas que estou dicindo, desde Francia a Portugal. E onde estamos pescando?